Ola, don Gelati, que tal foi hoxe o negocio? Mira, antes de que gardes os cartos, que che parece se facemos un xogo de maxia? Ímonos xogar un dos teus xeados a cara ou cruz. Se sae cara, gaño un xeado. Aceptas? E se nos estás vendo a través de unha pantalla, é o momento de que saques 4, 5 ou 6 moedas e nos acompañes. Pon todas as moedas en riba da mesa. Si, no teu carriño tamén vale. Deixas para que queden todas cara abaixo, é dicir, que lle vexamos a cruz. Agora, se queres, dalle a volta a dúas de elas, e se non queres, deixas como están. Deste xeito podes ter dúas moedas cara arriba ou non, eu non o sei. Agora é o momento de que lle des a volta a outras dúas moedas diferentes. Ou non, ti decides. Así podes ter 4, 2 ou ningunha cara arriba. Lembra, só ti o sabes. A partir de agora, cada vez que eu diga volta, hai que darlle a volta a unha desas moedas. Poderás usar sempre a mesma moeda ou usar cada vez unha distinta. E recordade, se ao final sae cara, eu gaño. Comezamos. Volta a primeira moeda. Neste momento eu non sei se lle daches a volta a unha que estaba de cara ou de cruz. Seguimos. Volta. Agora puideche darlle a volta a mesma moeda ou a unha nova. Volta de novo. Volta unha vez máis. Agora, don Gelati, seguimos virando as moedas ou paramos? Paramos? Estupendo. Neste momento eu non sei cales están cara abaixo ou cales cara arriba, non si? Agora ímolo poñer aínda máis difícil. Fíxate nunha desas moedas, na que ti queiras, e dalle a volta, só a unha. Neste momento, se queres, colle unha moeda con cada man e dalle esa volta ao mesmo tempo. E se non, non movas ningunha. Así, puideche darlle a volta a un montón de moedas ou non. Seguidamente, tapa coa man esquerda unha das moedas, a que ti queiras. Das moedas que che quedan á vista, retira coa outra man todas as moedas que mostran a cruz e deixa as que están de cara. Pode que che quedase unha ou máis cara arriba, ou tal vez ningunha. Se non che queda ningunha cara arriba, non fagas nada, só agarda. Pero se aínda tes algunha, tes que retirar unha de elas e darlle a volta a que tes agochada na man esquerda. E repite isto con todas as que che quedaron cara arriba. É dicir, cada vez que retires unha, daslle a volta a que tes escondida na man esquerda. Lóxicamente, a moeda da man esquerda pode estar cara arriba ou cara abaixo, pois eu non sei cantas veces lle deche a volta. Nin en que sentido estaba cando decidiche tapala. Coido que foi totalmente libre. Lembra que eu escollín cara antes de comezar con todo isto. A conta de 3, amosa a túa moeda e dime se merezo un xeado. Iso é, gaño o meu xeado.